A Xunta de Galicia deu luz verde aos concellos da comunidade para eliminar as restriccións horarias naquelas parroquias de menos de 5.000 habitantes. Unha situación que permita a saída á rúa sen limitacións na maioría de núcleos da nosa contorna. Pero a decisión final corresponde aos concellos e en Vilagarcía manterán as franxas horarias. O goberno local entende que ningunha zona cumpre coas condicións de parroquia rural illada. É necesario aclarar que no noso término municipal ningún núcleo cumple as condicións de parroquia rural illada que exixe a orde ministerial. Para que nos entendamos, as saídas con nenos, as saídas de adultos e as posibilidades de realizar exercicio físico serán as mesmas en todo o término municipal. Ninguén entendería que por vivir en Carril, no paseo, tivera liberdade horaria e unhas casas máis aló tiveran outras restriccións horarias. O alcalde pide comprensión á veciñanza, entendendo que estas restriccións son necesarias para non dar un paso atrás. O sacrificio feito pola sociedade de Vilagarcía foi demasiado importante para botalo todo por terra en 2 días. Non podemos pasar do todo a nada. É necesario seguir mantendo uns horarios para a saída, é necesario seguir mantendo ese distanciamento físico, é necesario seguir cumplindo unhas condicións de higiene, é necesario seguir respetando as normas marcadas polas autoridades sanitarias. A veciñanza, pola súa parte, divídese entre os que consideran que son máis seguras as restriccións e os que non. Bueno, lo que non entiendo es que aquí sea diferente del Estado. Una lei estatal de rango superior que sea anulada por un alcalde. Mentre isto non desaparezca, pareceme ben todas as medidas que sean necesarias. Pois me parece ben, o que se debía delimitar era as zonas, como fan noutros sitios, sabe? Se todo é polo ben da población, da cidadanía, mellor, non? Home, depois de que pasamos 2 meses fastidiados, ahora pasar uns días máis non pasa nada, creo eu. No es correcto porque total lo que hace es poner en puntos de encuentro, ¿sabes? Por ejemplo, si nos dejara más libertad, no tendríamos que andar todos en grupo, porque se va a acumular más gente a la hora de ir al deporte. Si vamos a ir de bares, pues tienes más libertad, pero con esta restricción lo que hace es acumular más grupos de gente haciendo deporte. A decisión do Concello foi criticada polo Partido Popular. Dende a oposición consideran que a confusión veciñal é culpa do goberno local. Tamén acusan o alcalde Vilagarcián e presidente da FEGAN de falta de lealdade institucional por culpar a Xunta das dúbidas xurdidas. Dende Rabella mantéñense ao marxe destas críticas e comenzaron a acondicionar as praias e as súas contornas para garantir e facilitar o distanciamento nos paseos.